As poboacións das aves reducíronse notablemente nas últimas décadas. E isto non só é unha opinión miña persoal, senón que está avalada por estudos como este que vos estou ensinando nesta páxina, concretamente de SEO BirdLife, no que unha serie de voluntarios fixeron un mostreo para analizar xustamente o estado destas poboacións. Hai un párrafo que describe moi ben o que eu levo observando, e é o seguinte: rexistráronse tendencias negativas en pastizais, matorrais, medios agrícolas e en medios urbáns, que contrastan realmente coas tendencias positivas en hábitats forestais. Aunque o cambio climático podría ter influído nestos patróns, outros estudos suxiren que os cambios no uso do chan e a rexeneración vexetal son factores máis decisivos e rápidos. Pois xustamente esta tendencia negativa, dentro das dúas, unha positiva e negativa que comenta este párrafo, é a que eu estou observando. E enlazamos isto coa seguinte traballo que vedes aquí. Este Excel bastante primitivo é un traballo dun neno de 13 anos, polo ano 2000, en febreiro. Era eu. Era unha forma de entreterme na aldea, lugar pequeno, moita natureza, moito rural. A min que me encantaban os paxaros, decidín facer, bueno, pues un estudo non só da frecuencia, senón tamén das diferentes especies que habitaban. Todo elo aproximadamente nunha área de 500 metros cadrados, aproximadamente. E xustamente esos datos os rexistrei. E aquí temos o Excel orixinal. Como vedes, partín de xaneiro dese ano, 11 especies. 11 especies que, bueno, eu coñecía daquela, e tamén a cultura popular, pois evidentemente tivo gran parte de participación nelo, porque daquela non había internet, menos na aldea, así que entre iso e tamén libros, que eu sempre me gustaba ter libros sobre as miñas aficións, e sobre todo paxaros por aquel entón, de aí partín desta pequena lista inicial, que como vedes, ao longo do ano, a tendencia foi a incrementarse esa lista de especies, chegando a un pico en setembro de 25 especies diferentes que eu cheguei a observar. Evidentemente, isto non ten fiabilidade científica, realmente era un pasatempo para min, daquela. Pero bueno, tentaba facelo dunha forma o máis estricta posible. Entón, a frecuencia e a cantidade, pois, bueno, ten certo marxe de erro, pero bueno, ten certo sentido. Así que a miña idea é, aproveitando que comezamos agora un novo ano, o 2026, penso que é un bo momento para facer o mesmo, incluso melloralo. Así que eu creo que agora en xaneiro comezaremos, vou rexistrar as especies, vou rexistrar o nome común, o nome científico, para que quede ben claro que especie é, porque ademais sabedes que o nome común depende moitísimo do lugar e máis se o teño en galego, como é neste caso. Así que, dito iso, a especie co seu nome común, nome científico, a frecuencia, mesmo lugar, moi importante, e a ver que resultados temos ao final do ano. Evidentemente, esta observación persoal que eu teño de que o número de aves frecuencia descendeu durante as últimas décadas, aparte de estar avalada por esos estudos, moitos de nós o sabemos, pois xa sabedes que ven condicionada por moitos factores, entre elos cada vez o ser humano é máis agresivo con a natureza, moitas zonas máis urbanizadas, o rural está moi en decadencia en xeral, polo menos aquí en Galiza, e efectivamente, pois iso ten un impacto negativo nas aves. Así que, nada, empezamos ese traballo. Anímovos tamén a que sexades respetuosos co medio ambiente. Hai que
respetalo, hai que coidalo. É o único que temos agora mesmo, é a nosa casa. Xa non só os paxaros, senón que en xeral toda a nosa flora, a nosa fauna, os nosos hábitats, temos que respetalos e coidalos. Vémonos.